Velar e difundir a riqueza dos viños de Rías Baixas. Este é o xuramento que se debe cumprir na Serenísima Orde do Lagariño, que este sábado incorporou novos membros. Como cada ano a cita celebrouse en Vila García e nomeou a tres novas confrares de número. Excelentísimo Mestre Supremo, diante do Lagariño e solemnemente xuro pola miña honra defender e custodiar os viños Rías Baixas, fillos da vide, netos da cepa, herdeiros do sol que doura uva. Comprométome, pingar canto ofensas se fixeron o seu nome, louvar as súas virtudes, a cultura e a tradición galegas, membros serenísimos da cofradía dos viños Rías Baixas. Sea pues este juramento juez e justicia de mis actos, e sendo fiel cumplidor, ayudarme en la lucha, e se non fuera, me lo demandáis. O acto celebrouse no Salón García e sobre o escenario a Confraría dos Viños de Rías Baixas irmanouse tamén coa Real Confraría do Viño Albariño de Portugal. Ademais, o seu presidente foi nomeado Confrare de Honra. É sen dúbida fundamental o papel das confrarias na promoção de todo o processo de divulgação e enaltecimento do vinho. E é com iniciativas como as que estamos a levar a cabo entre as duas regiões de cultura idêntica, língua semelhante e apenas separadas pelo Rio Minho, que contribuímos de forma proativa para a valorização deste património que é o vinho. Un ano máis, o Concello de Vila García apoiou o acto. Todas as confrarías gastronómicas foron recibidas antes no consistorio. Xa tralo nomeamento dos novos confrares, a edil Sonia Outón celebraba o tinte feminino desta edición. Teño que dar a enhorabuena, as felicitacións á organización, porque probablemente o capítulo máis femenino que se viu hasta agora este ano toca reivindicar nosas mulleres. Alégrome moito de que tamén a Cofradía dos Viños Rías Baixas o este facendo, porque as mulleres temos que estar en todas partes, e no mundo do sector vinícola, por suposto que tamén.